A Policía Nacional investiga o falecemento de dúas persoas nunhas vivendas cusa construcción quedou paralizada hai varios anos coa crise do ladrillo en Ribeira. A Policía Nacional de Ribeira investiga as circunstancias da morte de dúas persoas cusos cadáveres foron atopados esta tarde no interior dunhas vivendas abandonadas na Rúa Alcalde Fernández Bermúdez de Ribeira. Os cadáveres que parecen ser dun home e unha muller de uns 40 anos de idade estaban sobre unha colchoneta en avanzado estado de descomposición, polo que levarían varios días mortos. De momento, descoñecense as súas identidades. Os corpos foron atopados por dúas persoas que adoitan acudir a estas vivendas que levan anos abandoadas tra la crise do ladrillo. Trátase duns chalés que quedaron prácticamente construídos, pero sen vender, en os que poderían estar a residir persoas sen fogar. A unidade científica e judicial da Policía Nacional estivo varias horas no lugar recollendo pegadas e probas que permitan esclarecer as circunstancias da morte destas persoas, que non parecían presentar signos de violencia. Os corpos foron trasladados á última hora da tarde a Santiago, onde lle practicarán a autopsia.